Na Estrada, sendo as 12 horas de 19 de xullo de 2016, na sala de xuntas da Casa do Concello da Estrada, reúnense os membros do xurado para escoller a novela gañadora desta 28ª edición do Premio de Novela Manuel García Barros, Quen queirades, cos compoñentes que de seguinte se relacionan: don Naín Otero Varela, don Carlos González de Lema Malvar, don Armando Requeixo Cuba, don Luís Alonso Irgardo, don Carlos Loureiro Rodríguez, actuando como secretario. Unha vez lides os orixinais presentados e de levar a cabo as distintas eleccións e contraste de opinións previas á xuntanza do día de hoxe, o xurado acordou, por maioría, conceder o premio Manuel García Barros a obra presentada baixo o título A activista, que unha vez aberta, aplica, corresponde, abrimos entonces aplica ahora. Bueno, aquí está, non sei se serían as condicións de aplica, con nombre, autor, número de teléfono, etc. Corresponde a Miguel Ángel Sande Corral, da Coruña, Laracha. En opinión do xurado, este destacou que é unha novela que posúe un discurso narrativo intenso, moi traballado e de andadura sintáctica cortante e abrupta. Bueno, creo que casi isto será mellor que eles. Na acta expliquedes vos un pouquiño os motivos polo que o texto pareceme a min, porque ao final a acta está recollendo que vos, e creo que era mellor que explicades. A este home que ten un apelido difícil de decir. Bueno, esta é unha novela, creo que de personaxes, de temática, un mundo narrativo que é moi duro, inclusive ás veces tremendista. Seguramente, dentro do punto de vista sociolóxico, ten algo que ver, ou bastante que ver, coa crise na que estamos a vivir, e seguramente tamén cos máis danados, material e moralmente, por esa crise. Non é unha novela políticamente correcta, é unha novela que pode desagradar a algún lector, pero a literatura ten tamén esta vertente, esta dimensión, onde a ficción se torna perversa, onde o ser humano é un ser sen atributos, todo o contrario. É unha novela, creo que ambiciosa, dende o punto de vista técnico, e cunha sintaxe dura tamén, abrupta, a veces aínda telegráfica. Esta é unha literatura que quere impactar ao lector e está moi radicada, insisto, na actualidade da vida en Galicia e, en fin, en calquera parte do mundo onde as cousas, onde a existencia estea en xogo, onde haxa, esa parte que son víctimas sempre frente á eterna oposición dos victimarios. Que o autor é coñecido como Miguel Sande, aparte de autor teatral, e novelista, e poeta, e xornalista, traballa na Voz de Galicia. Como narrador, gañou o premio Repsol de narrativa breve na súa primeira edición, aquí non pon o ano, e eu non me acordo na que estaba no xurado de que ano foi. Se algún día esta muller morta, que publicamos en Editorial Galaxia, e tamén en Galaxia publicamos uns anos despois outra novela breve que se titula A vida fora. Tedes información aí na página web de Galaxia, se queredes, unha biografía longa. Naceu na Pastoriza, no Concello de Arteixo, como dicía, traballa na Voz de Galicia, foi coñecido como autor dramático. No ano 98 publicou a súa segunda obra, Ninguén chorou por nós, que levou o premio Rafael Díaz da Deputación da Coruña. E a ver, como poeta, publicou varios poemarios, dos que se poden salientar A palabra soterrada, que é un libro escrito no deserto do Sáhara, entre Túnez e Alxeria, e que publicou no ano 85 os nosos colegas de Espiral Maior.
Bueno, e o máis salientable é iso, que gañou o Premio Repsol na súa primeira edición con Se algún día esta muller morta, que xa trataba, é un autor que, ainda sendo home, centra a súa narrativa moito nas mulleres e que ten unha linguaxe e unha retórica especialmente singular, pero Armando Requeixo, que coñece ben a súa obra e é crítico literario, creo que, e ademais estaba no xurado, vos pode decir algo máis do asunto. Efectivamente, o premio Repsol foi do ano 2006. Se algún día esta muller morta, e despois hai unha novela máis, unha novela curta que está nunha colección tamén da Editorial Galaxia, que é do ano 2011, que é esa que vos citou, A vida fora, non? E é un autor con longa trayectoria como autor teatral, non? E tamén poeta. Creo que incluso en algún ano, non sei se gañou ou quedou finalista, falamos ahora de memoria, do Premio Cidade de Ourense de poesía, me parece. Pero isto falamos de memoria, entón. Pero, bueno, é un autor con trayectoria, con bastantes libros publicados, tamén fixo ensaio, tamén ten volumes de ensaio, e, bueno, é un habitual do circuito literario galego, é moi coñecido tamén como, bueno, polo seu traballo desde os medios, porque, bueno, el é o delegado da Voz en Viveiro, e polo tanto, bueno, pues, unha persoa que cubre tamén moito abano, digamos, da vida cultural e literaria do país, non? E, bueno, creo que ten sorte o Concello da Estrada e o Premio García Barros por sumar un novo autor xa a nómina brillante destes 27 anos pasados, con unha voz pois perfectamente consolidada e de periplo amplo, bueno, que nos achega aquí unha nova aposta literaria que creemos que pode resultar de interese, probablemente, bueno, pois a un lector que empatice coas cuestións da actualidade, como marcaron os meus compañeiros, e que o faga, ademais, pois, cunha ollada, cunha visión non amable, dura, impactante, tremente, incluso ás veces tremendista, pero, bueno, que en todo caso se presenta cunha arquitectura de relato tamén moi refrescante e, sobre todo, con unha vontade de estilo evidente, con un xogo metafórico, de imaxes e de fraseo, bueno, pois, mesturando rexistros, ás veces máis telegráficos, incluso con engadidos para teatrais, e con treitos que son case de prosa poética, non? Entón, bueno, creo que o conxunto é un artefacto literario estimulante. De todas maneiras, a literatura dele vai por aí. Eu coñezo, haberá 8 ou 10 meses que lle fixen unha entrevista para un xornal digital, por iso coñezo. O teatro está aí plasmado, e a súa temática teatral está aí. Hai episodios de violencia, de maltrato, de violación, incluso, non? Bueno, a verdade é que unha materia pois tamén que entronca moito coa vida do propio autor como xornalista, non? Esas vivencias cubrídelas nos medios constantemente, non? E el, bueno, fai de todo iso materia literaria, bueno, con estilo indubidable, non?